Bueno, boas noites. Empezamos co pleno do Concello ordinario do día 24 de setembro de 2025. Entonces, o primeiro punto da orde do día é a aprobación se procede a acta da sesión anterior, que é de 30 de xullo de 2025. Alguna cuestión en relación a acta? Pasamos a votar. Votos a favor? Pois aprobase por unanimidade. Pasamos ao segundo punto, que é a aprobación se procede da conta xeral do exercicio 2024. Vista a conta xeral correspondente ao orzamento do ano 2024, rendida polo alcalde presidente por resolución da alcaldía número 645 do 22 de xullo de 2025. Visto o ditame favorable da Comisión de Economía Especial de Contas do 28 de xullo. Visto que a conta xeral foi obxecto de exposición pública durante 15 días, dende o día seguinte da publicación do anuncio no Boletín Oficial da Provincia da Coruña ata o 25 de agosto de 2025. Vista a certificación de Secretaría do 26 de agosto de 2025, no que consta que durante o dito prazo non se presentaron reclamacións, reparos ou observacións. A vista do anterior e o obxecto de dar cumprimento aos requisitos previstos no artigo 212 do Real Decreto Legislativo 2 do 2024, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, proponse ao Pleno. Primeiro, aprobar a conta xeral do orzamento de 2024 do Concello de Vedra composta pola seguinte documentación: contas anuais, balance, conta de resultado económico patrimonial, estado de cambios no patrimonio neto, estado de fluxos de efectivo, estado de liquidación do orzamento, memoria comprensiva dos seguintes apartados: organización e actividade, xestión indirecta de servizos públicos, convenios e outras formas de colaboración, bases de presentación das contas, normas de recoñecemento e valoración, inmobilizado material, patrimonio público do solo, investimentos inmobiliarios, mobilizado intanxible, arrendamentos financeiros e outras operacións de natureza similar, activos financeiros, pasivos financeiros, activos construídos ou adquiridos por outras entidades e outras existencias, transferencias, subvencións e outros ingresos e gastos, provisións e continxencias, información sobre medio ambiente, activos en estado de venta, presentación por actividades da conta do resultado económico patrimonial, resumo do desenvolvemento do proceso de xestión dos recursos, operacións non orzamentarias de tesouraría, contratación administrativa, valores recibidos en depósito, información orzamentaria, indicadores financeiros, patrimoniais e orzamentarios, información sobre o custo da entidade, acontecementos posteriores ao peche, estado de conciliación bancaria e balance de comprobación. As contas anuais acompáñase a seguinte información complementaria: acta de arqueo a fin de exercicio, certificación dos saldos existentes nas mesmas a fin de exercicio. Segundo, remitilo ao Tribunal de Contas, atendendo ao modelo e formato normalizado recomendado pola resolución do 13 de novembro de 2015 da Intervención Xeral da Administración do Estado, polo que se recomenda un novo formato normalizado de conta xeral das entidades locais en soporte informático para a súa rendición e que responde ao esquema de ficheiro formato XML, remitíndose telematicamente a través do portal de rendición de contas. Alguna cuestión? Bueno, a verdade é que ao final son as contas que veñen dadas de como se xestiona por parte do goberno municipal. Entón, nós pensamos que se podería xestionar de outra maneira e, por tanto, creo que imos votar en contra. Bueno, imos votar en contra, obviamente. Todas esta rendición de contas anuales solamente o único que fan é constatar ano tras ano durante 14 anos a decadencia municipal. Quer dizer que solamente vou anomar dous datos. A primeira das cousas que vou a solicitar é que a próxima vez que se nos mande un documento deste tipo se nos mande un PDF editable para que podamos facer búsquedas sobre o PDF. Se non atopámonos con un montón de follas onde facer as búsquedas se fai prácticamente imposible. De acordo? Entón, o PDF que se nos mande que seña editable para poder realizar búsquedas, se non parece que nos están tomando o pelo.
O segundo, por exemplo, a débeda por habitante, vostedes se ven a calquera documento onde se recollen as débedas per cápita municipais a nivel de todo o territorio español, verá que Vedra é un territorio farolillo roxo no seu entorno. É dicir, simplemente por recordarlle, a débeda per cápita de Boqueixón son 0 euros, Toro 0 euros, Teo 9 euros, Santiago 176 euros, Vedra 400, xa non eres a única, xa 418 euros, de acordo? Algún outro parámetro, como por exemplo a relación de endeudamento, temos unha relación de endeudamento do 66%, quer decir que debemos 2/3 do que xeramos os nosos ingresos ou patrimonio. Vale? Técnicamente, a pouco que miren vostedes, supón un risco financiero, chamase un risco financiero elevado. Temos, ademais, dous parámetros. A nosa renta per cápita, a nosa débeda per cápita é falsa, posto que vostedes teñen inflado o padrón municipal, en canto eliminemos o ano que ven os mexicanos, argentinos e demais que viviron en casa de militantes do PP ou concelleros, pois nos quedaremos todavía con 50 ou 60 habitantes menos, por lo tanto, esa débeda per cápita subirá. E, ademais, teremos menos ingresos, por lo tanto, a relación de endeudamento, que son dous parámetros collidos a toda velocidade, tamén se incrementará. É dicir, é unha catástrofe permanente a súa xestión municipal. E nada máis. E seguimos máis. Nos quedan todavía 2 anos con vostede. O documento técnico está claro que é impecable, as contas técnicamente están dentro do que se fai, están ben, pero o noso grupo vai se abster tendo en conta que reflexa unha débeda moi elevada. Moi ben, vamos a ver. Primeiro, efectivamente, é un documento técnico, o que aquí o que está votando é este documento, de acordo? E en segundo lugar, en referencia ao que mencionou o BNG, primeiro, ustedes seguen tamén, e nos quedan 2 anos igual, non? Dicindo que todo é unha catástrofe. Ponte a palabra porque sempre, todo o que fagamos é unha catástrofe. Vale, perfecto. E por último, pues fan unha interpretación así moi daquela maneira. Primeiro, creo que unhas consideracións erróneas son interpretacións equivocadas, pero bueno, xa haberá tempo para analizarlo. Pasamos a votar. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Bueno, pois aprobouse con 8 votos a favor do PP, unha abstención do PSG a PSOE e 3 votos en contra do BNG. Pasamos ao terceiro punto, que é acordo de adhesión se procede ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada do produtor de residuos de aparellos eléctricos e electrónicos. Dictame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 23 de setembro de 2025. O día 4 de xullo de 2025 asinouse un novo convenio marco entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático e os sistemas de responsabilidade ampliada dos produtores de aparellos eléctricos e electrónicos, que ten por obxecto regular o marco de colaboración no que se desenvolverán as actividades de xestión de residuos de aparellos eléctricos e electrónicos que se recollan nas instalacións de recollida das entidades locais, a través dos sistemas de responsabilidade ampliada do produtor asignantes, no marco xeográfico da Comunidade Autónoma de Galicia, co fin de asegurar o cumprimento do exixido no Real Decreto 110/2015 do 20 de febreiro sobre residuos de aparellos eléctricos e electrónicos, así como nas demais normas legais que sexan de aplicación a este tipo de residuos. As entidades locais que se adhiran a este convenio marco consenten que a organización dos residuos de aparellos eléctricos e electrónicos sexa levada a cabo polos sistemas de responsabilidade ampliada de produtores, conforme a súa responsabilidade e sobre a base de compensacións económicas previstas no mesmo, que de conformidade co disposto na cláusula 9ª terán carácter retroactivo dende 1 de xaneiro de 2025 para todas as entidades locais que se adhiran con anterioridade ao 30 de setembro de 2025 e cumpran os requisitos establecidos no mesmo. De acordo co disposto na cláusula 5ª do citado convenio, proponse ao Pleno
Primeiro, manifestar a vontade do Concello de Vedra de adherirse ao convenio marco asinado entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático e os sistemas de responsabilidade ampliada dos produtores de aparellos eléctricos e electrónicos con data 4 de xullo de 2025. Segundo, remitir a solicitude de adhesión xunto coa restante documentación á Dirección Xeral de Calidade Ambiental e Sostenibilidade da Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático. A Comisión de Asuntos Xerais, por unanimidade dos asistentes, informa favorablemente a citada proposta. Alguna cuestión? Pasamos a votar. Votos a favor? Pois apróbase por unanimidade. Pasamos ao cuarto punto, que é acordo de adhesión se procede ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada do produtor de residuos de pilas e acumuladores. O día 21 de xullo de 2025 asinouse un novo convenio marco entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático e os sistemas de responsabilidade ampliada dos produtores de pilas e acumuladores, que figuran como partes no mesmo, que ten por obxecto regular o marco de colaboración no que se desenvolverán as actividades de xestión de residuos de pilas e acumuladores que se recollen no territorio das entidades locais galegas adheridas na Comunidade Autónoma de Galicia, co fin de asegurar o cumprimento do exixido no Real Decreto 106/2008 do 1 de febreiro sobre pilas e acumuladores e a xestión ambiental de residuos, así como nas demais normas legais que sexan de aplicación a este tipo de residuos. As entidades locais que se adhiran a este convenio marco consenten que a organización dos residuos de pilas e acumuladores sexa levada a cabo polos sistemas de responsabilidade ampliada de produtores, conforme a súa responsabilidade e sobre a base das compensacións económicas previstas no mesmo, que de conformidade co disposto na cláusula 9ª terán carácter retroactivo dende o 1 de xaneiro de 2025 para todas as entidades locais que se adhiran con anterioridade ao 30 de setembro de 2025 e cumpran os requisitos establecidos no mesmo. De acordo co disposto na cláusula 5ª do citado convenio, proponse ao Pleno. Primeiro, manifestar a vontade do Concello de Vedra de adherirse ao convenio marco asinado entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático e os sistemas de responsabilidade ampliada dos produtores de aparellos eléctricos e electrónicos, con data 21 de xullo de 2025, na seguinte modalidade. Opción B. O Concello manifesta a súa vontade de non coordinar nin sufragar o servizo de recollida e transporte dende os puntos de recollida selectiva dos residuos ata o punto de recollida municipal e a almacenaxe temporal dos residuos de pilas e acumuladores e, polo tanto, que este sexa realizado polos sistemas de responsabilidade ampliada do produtor, conforme as condicións e prazos establecidos na cláusula 5ª do citado convenio marco. Segundo, remitir a solicitude de adhesión xunto coa restante documentación a Dirección Xeral de Calidade Ambiental e Sostenibilidade da Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático. A Comisión de Asuntos Xerais, por unanimidade dos asistentes, informa favorablemente a citada proposta. Alguna cuestión? Pasamos a votar. Votos a favor? Pois aprobarse por unanimidade. Pasamos ao quinto punto, que é acordo se procede sobre moción do Grupo Municipal do BNG sobre a vaga de lumes forestais que asolou Galicia no mes de agosto e as medidas necesarias para evitar que se repita esta catástrofe mediante unha política de prevención e unha xestión integral do medio. Ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 23 de setembro de 2025. Dase conta da citada moción presentada polo Grupo Municipal do BNG, na que se expón que Galicia viviu no pasado mes de agosto unha das peores vagas de lume forestais da súa historia recente, que, segundo o Sistema Europeo Copérnicus, estimou en máis de 143.000 hectáreas queimadas en agosto. Esta vaga de lumes é consecuencia directa dunha xestión absolutamente neglixente por parte do Goberno galego, tanto na prevención como na xestión de emerxencia, amosando o modelo de loita contra o lume, unha vez máis o seu absoluto fracaso. A falta de planificación, prevención e de recursos eficientes por parte da Xunta converteu a situación nunha auténtica catástrofe. A xestión foi errática, sen a coordinación necesaria, deixando as moitas brigadas e concellos traballando en circunstancias extremadamente adversas, en moitos casos en total desamparo, demostrando que a política forestal do Partido Popular
non está á altura das necesidades dun país co 70% da súa superficie arbórea. O BNG defende un cambio estrutural e unha estrategia integral sobre o conxunto do territorio que teña como obxectivo evitar que un desastre deste tipo se volva a repetir. Galicia precisa dunha alternativa de futuro para o medio rural, un plan que procura atención inmediata ás persoas afectadas, a recuperación ambiental real, un novo modelo de monte multifuncional, unha prevención estrutural e eficaz e unha revitalización socioeconómica do rural. Polo que solicitan ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar a Xunta de Galicia a inmediata posta en marcha do Fondo de Recuperación Económico, Social e Ambiental Xunta Estado para facer fronte aos danos da vaga de lumes. Este fondo deberá incluir axudas directas de ata 200.000 euros para autónomos, pequenas e medianas empresas e a economía social, coa mínima burocracia posible. Segundo, urxir a Xunta de Galicia a pôr en marcha un plan de emprego verde de restauración ambiental das áreas afectadas, que se centrará na restauración ecolóxica, a protección da biodiversidade e a recuperación dos solos. Terceiro, demandar da Xunta a aprobación dunha moratoria inmediata a novas plantacións de eucalipto para reconducir a política forestal cara a un modelo de monte ordenado e multifuncional que xere riqueza e que sexe máis resiliente fronte aos lumes. Cuarto, instar a Xunta de Galicia a duplicar os fondos de prevención nos 2 próximos anos. Quinto, exixir o reforzo e a profesionalización dos servizos de prevención e extinción, incluindo a creación de 70 brigadas móviles de vigilancia e a dotación de medios e equipos adecuados para o ataque a grandes incendios. Tamén garantir a mellora das condicións laborais do persoal do servizo. Sexto, instar a Xunta que revise o marco competencial actual en materia de prevención e defensa contra os incendios forestais, nomeadamente en relación coa xestión das redes secundarias de faixas de biomasa, co obxecto de que sexa a Xunta quen asuma a execución subsidiaria das tarefas de limpeza nos casos de incumprimento por parte dos titulares e nas parcelas de propiedade descoñecida. Sétimo, demandar ao Goberno galego que impulse a revitalización socioeconómica do rural, promovendo a mellora dos servizos, o incremento do financiamento dos concellos e alternativas produtivas sostibles e que fomenten a mobilización de terras para a produción sustentable de alimentos. Oitava, demandar a asunción de responsabilidades políticas por parte dos máximos responsables do Goberno galego, comezando polo presidente da Xunta, Alfonso Rueda, pola súa xestión absolutamente neglixente e por converter a vaga de lumes nunha auténtica catástrofe que podería terse evitado. Noveno, adherirse ás mobilizacións convocadas para exixir responsabilidades e apoio na reconstrución e rehabilitación das propiedades e dos espazos rurais e naturais danados. A Comisión de Asuntos Xerais, coa abstención do Partido Popular e do PSDG-PSOE, informa favorablemente citada moción. Bueno, parece que a moción é unha moción a caída, é lógica, é unha moción de partido. Nos, en contadas ocasións, traemos unha moción de partido a pleno que non fora con unha justificación absoluta. E este caso creo que o justifica. Son casi 150.000 hectáreas queimadas, é unha auténtica barbaridade. E esta moción é suave comparada coas que presentaron vostedes na época do bipartito cando fora a vaga de lumes de 2007. Parece lóxico presentala, parece lóxico o discurso da moción despois de décadas de goberno do seu goberno, nada máis que hai que mirar o noso monte cheo de especies pirófitas, nada máis hai que mirar cousas tan banais como levan demasiado tempo xestionando o público, verdad? Incluídos vostedes. É tan fácil incluso como mirar o noso propio concello. Gustaríame saber cantas chamadas fixeron vostedes cando estaba a Vedra en unha situación de emerxencia, parroquia por parroquia, para ver quen tiña todavía cubas, como estaban localizados, onde estaban os teléfonos, cantas cubas que aparecen no plan de prevención estaban activas ou non, cantas se xubilaron, se vostedes fixeron limpeza do acceso aos ríos, é dicir, todo o que lles estou contando non é nada que fora excepcional, foi o que fixo o DON no seu momento, cando aconteceu o que aconteceu en 2007. Foi algo que xa se ten feito independentemente de planificación, que de feito está recollido na planificación. Actualizaron ustedes a planificación. Saben vostedes que temos un convenio coa Xunta, coa FEGAM, con SEAGA,
que temos que transferir a nosa planificación de 2019 que se lle mandou a planificación e que aínda non a integraron. Pois sodes conscientes do que pasa, sodes conscientes que a nosa planificación preventiva de lumes non recolle todas as pirotecnias que temos aquí. Sodes conscientes que só das 3 instalaciones pirotécnicas que hai en Vedra solamente están os talleres de Penide, non están os almacenes nin están os talleres de Juan Gaiteiro. Somos todos conscientes que esa información non a ten Seaga, que Seaga ahora mismo non tenga información das viviendas individuales e das franxas de protección das viviendas individuales, nin dos viales de Vedra, nin, por suposto, as instalaciones peligrosas, por moito que a Guardia Civil teña coñecemento da súa existencia. É todo unha catástrofe. A súa xestión, repito, levan demasiado tempo xestionando o público, tanto eles como vostedes. Creo que é absolutamente imprescindible aprobar a moción. Bueno, como comprenderá, unha moción que na súa exposición de motivos fala de que esta paga de lumes é a consecuencia directa dunha xestión absolutamente neglixente por parte do goberno galego, tanto na prevención como na xestión de emerxencia, pois non estamos de acordo. Entenderá que non estamos de acordo e entenderá que cando vostedes nos puntos falan de que queren a dimisión do presidente Alfonso Rueda e que nos adhiramos ás movilizacións convocadas para pedir a dimisión de Alfonso Rueda, home, entenderá que non la vamos a aprobar, que a vamos a votar en contra. Perdoa, pero en ningún punto pide a dimisión, pide que se asuman as responsabilidades políticas. Bueno. Que... Vou facer unha aclaración. Vostedes en 2007 pediron a dimisión de Touriño. No, eu non estou dicindo que vostede non presente isto. Eu estou dicindo que comprenderá que nos votemos en contra desto. Non sei se me está entendendo. Aparte que eu daquela... Non sei, non estaba... O seu partido. Pero eu non estou dicindo que vostede presente isto. Estou dicindo que comprenderá que nos votemos en contra desto. É como se nos pedimos a emisión de Ana Pontón de ser líder do BNG, eu se me dirá, oiga, mire, vou votar en contra deso. É maravilloso, sería maravilloso que a pediran, é dicir, que pediran a dimisión da oposición. Bueno, pues, eso sería para cubrirse de gloria, pero fágano, por favor. Pero sería xa para cubrirse. É para entendernos no ámbito do debate e no ámbito lingüístico. Vale. Xa entrando no fondo do asunto, e sin entrar en datos, deixar de remaxetar, porque a verdade é que foron moitísimas, e evidentemente esta vaga de lumes foi efectivamente unha catástrofe. Eso nadie o discute e os datos están a disposición de todo o mundo e para eso está a prensa que xa foi informando permanentemente de todo o que. Pero, bueno, está claro que o problema é un problema complexo, de acordo? O problema é un problema complexo. E todos sabemos que, e aquí, nas próximas palabras que vou a dicir, vou asumir, personalmente, e o grupo de goberno aquí de Vedra asumimos as palabras do noso presidente, do presidente Alfonso Rueda, na comparecencia deste mes de setembro no Parlamento de Galicia para falar este tema. E, como digo, é un problema complexo onde moitos especialistas, biólogos, físicos, historiadores, xente relacionada cas forzas e coa proximidade, distinción, etc. Levan moitos anos estudiando isto e, cando é un problema complexo, as solucións tamén son complexas. Eso creo que a ninguén se escapa. E falando cos que saben desto, os orígenes dos lumes, creo que hai tres patas que tamén nadie pode discutir. Unha, e eu creo que eso está acreditado e demostrado, e aquí tamén en Vedra, que cando un monte arde, ben sea de forma voluntaria ou involuntaria porque alguén lle planta. Sea voluntaria ou involuntariamente. Non digo que... E cando digo que aquí pasou en Vedra, todos conocemos o ano, non recordo aquel que cada 15 días estaba ardendo no Pomariño. E encima ardía de noite. En varios puntos. Evidentemente, alguén iba a prenderlle lume. Logo, pois que a presión das forzas de coproseguridade, en algún momento, eso deixou de
de suceder. Ou como vin eu este verano, eu subino personalmente como xente que iba nun vehículo, despois de fumar a cabicha, en vez de apagala, tiraba a cuneta. Eso vino eu. E, por tanto, xa non estou metendo en roces e despois. Bueno, pois, o monte, a inmensa maioría das veces que se prendeu lume, pois, de forma voluntaria ou involuntaria, alguén lle prendeu. Segundo, a nadie se escapa que as condicións climatológicas deste ano foron absolutamente extraordinarias. Non só polo calor do mes de agosto. Foi unha primavera moi chuviosa, logo xa, no mes de xunio, xa empezou a deixar de chover, a facer calor, entre a vegetación toda que creceu na primavera e a sequedade, e logo xa o calor extremo de día e de noite, e os ventos, etc. No mes de agosto, bueno, a situación era, a verdade, que moi extrema. De feito, creo que a vaga de calor, desde que hai registros, a maior vaga de calor que hubo en Galicia fai moitísimos anos. Non? E logo, creo que tamén resultou evidente que hai unha terceira pata neste origen dos lumes, que é a evolución demográfica dos sitios e a despoblación. Está claro, onde ardeu? Donde as terras están traballadas, nin onde vive a xente. Bueno, pois, vostedes plantexan, pero creo que a Xunta está facendo, que hai que apostar polo rural. Come, claro, hai que apostar polo rural, nun rural onde se pode vivir e do que se pode vivir. E, recordando, a Xunta destina cada ano máis de 3.000 millóns de euros con medidas como financiar a remuneración das actividades agrarias, o banco de explotacións, a incorporación, axudas para a incorporación de mozos e mozas, precisamente, e a profesionalización das actividades agrarias, impulsos das DIOS e da IXP, os programas de impostos cero no rural, as reduccións por nacimento de fillos e fillas en concellos pequenos, as casas niños, a casa do maior, as mellores das posibilidades turísticas das zonas rurais, as mellores de comunicacións terrestres e telefonía, axudas para que a xuventude adquira unha vivenda nun concello de menos de 10.000 habitantes, o programa de Galicia Retorna, en fin, e moitas máis medidas que, como decía, aquí vou citar textualmente o presidente outro día no Parlamento, un rural con actividade vai sempre ser un rural con futuro. Un rural de postal, ao que se neguen todas as posibilidades de crecemento económico, é un rural condenado a esmorecer lentamente. É moi fácil, desde núcleos máis poboados, núcleos urbanos, dicir o que hai que facer e o que non. E vamos facer nosas tamén as propostas que mesmo outro día o presidente na Xunta de Galicia no Parlamento recordou das que están en marcha e das que se van a poñer en marcha tanto en prevención como en extinción. Non? En canto ás propostas na prevención, porque isto, o relato para despois tamén concluir rebatindo a súa moción, dende 2018 a Xunta duplicou o orzamento destinado á prevención de incendios, de 25 a 50 millóns de euros nos últimos 5 anos. Aprobouse unha lei de recuperación da terra agraria, con elementos como os polígonos agroforestais, permutas, etc. Aprobouse un plan forestal, a partir local incrementouse nun 50% a superficie de frondosas, de 400.000 a 620.000 hectáreas, ou multiplicar por 5 o número de hectáreas de monte ordenado, de 117 a máis de 500.000 euros. Apostouse por creación de pasteiros. E, efectivamente, no tema das faixas secundarias, unha das problemáticas que existen, o outro día, que vostedes o poñen aí, pero xa anunciou o presidente outro día no Parlamento, de que se asumirá pola Xunta de Galicia nos concellos de menos de 10.000 habitantes, asumirán subsidiariamente as limpiezas e agua, que naturalmente pasarán despois a factura aos propietarios, máis a sanción correspondiente. Non? Tamén o impulso de plantación de frondosas. Duplicarán a cuantía destinada ás labores de limpeza nos vindeiros orzamentos, aparte de reforzar iniciativas de apoio aos concellos para contratacións de personal no programa Pro Rural. Algo importante tamén, que sufrimos todos, estudiar cambios legais para cando a xente non limpia e impida a entrada para que se limpe subsidiariamente para que se poida acceder. E isto pasa sobre todo en núcleos poboados. E iso somos conscientes, como pasa tamén aquí en Vedra. Non? Duplicar o número de inspectores, algo que vostedes tamén poñen aí, e que esa el apostou outro día no Parlamento, os paisaxes en mosaico, como teñen que ser, non? Nesa ordenación e novo aproveitamento forestal, non só no que é na limpieza, ou incluso reforzar a formación de ciclos de FP relacionados con temas de xestión forestal. Non? E tamén propostas na extinción, o operativo
foi o máis grande que nunca houve en Galicia, non? Creo que se desplegaron máis de 3.000 profesionales do Servicio de Prevención de Defensa contra Incendios, máis de 200 bombeiros, GES e Protección Civil, 343 efectivos de brigadas municipais, 380 motobombas, 39 bulldozers, 12 batracios, máis de 30 medios aéreos e personal da Policía Autonómica, da UME e das Formas e Corpos de Seguridade do Estado. Bueno, que se propón ahora polo presidente tamén? Bueno, pois unha base permanente do home en Galicia, e que vostedes o plantexan aí en relación ás condicións e as melloras das condicións laborais do personal, creo que durante estes anos tamén se foron mellorando e se van seguir mellorando, non? Estuve se transformando un dispositivo que era só de extinción ou un de prevención e extinción. 2/3 do personal todo o Servicio de Prevención e Defensa contra Incendios, que son empregados públicos, xa traballan todo o ano os 12 meses, pasando desde o ano 2023 a ahora dos 9 aos 12 meses. 2/3 de personal. E no outro, e de acordo cos sindicatos, no outro tercio, xa este ano traballaron 8 meses e no ano que ven, en principio, serán 9 meses. Reciben gratificacións por cada hora prolongada, reciben compensacións económicas por cada 2 domingos ou festivos traballados. Hai hoxe máis de 1.000 postos de traballo que no ano 2008 vinculados directamente a isto. E a Xunta tamén vai acometer un reforzo nos medios aéreos, tanto na incorporación de novos avións e helicópteros como na creación de novas bases. E por último, que vostedes tamén mencionan na moción, pois as propostas de reconstrucción. En primer lugar, por suposto, a reparación do medio natural, pero despois todas esas axudas con partidas abertas e, polo tanto, para que chegue a todos aqueles que sufriron os danos, pois de reparación de domicilios habituais, con axudas hasta 132.000 euros, ata 16.000 euros para a sustitución do mobiliario, hasta 66.000 euros en viviendas ocasionais e con 5.400 para o mobiliario, correndo cos gastos de alugueiro nos casos que será necesario, para explotacións agrícolas, gandeiras e forestais hasta 200.000 euros, para comercios, industrias, turismo e outras empresas e negocios en xeral hasta 600.000 euros, para os concellos tamén axudas para afrontar os gastos derivados dos lumes, danos en instalacións municipales, etc. Axudas para os tecores. E algo importante, incluso estas axudas non computarán efectos de IRPF, non, e serán compatibles con outras administracións. En resumidas contas, todas estas axudas, moitas xa implementadas e outras xa anunciadas polo presidente no Parlamento na comparecencia do 9 de setembro, se non recordo mal, no Parlamento de Galicia, xa venen a cubrir gran parte do que ustedes din aquí. Entonces, cando ustedes no primeiro acordo falan de instar a Xunta de Galicia inmediata a posta en marcha un fondo de recuperación, xa está en marcha. Usir a Xunta de Galicia a pôr en marcha un plan de emprego en verde para a restauración, xa está en marcha. Falan vostedes da aprobación dunha moratoria inmediata ás novas plantacións de eucalipto. Bueno, a moratoria chega hasta decembro deste ano e o que conocemos, a parte do modelo de monte ordenado multifuncional, que é ese monte mosaico do que tamén falou outro día o presidente, me consta que en relación ao moratorio de eucalipto se vai a falar co sector para ver que efectivamente si precisa, non precisa, o está cando, etc. Pero con todo o sector para ver cal é a situación ahora mismo. En canto aos fondos de prevención, xa estuvemos vendo que se foron incrementando. En canto a profesionalización dos servicios de prevención e extinción, sabemos que se foron mellorando e se van seguir mellorando as súas condicións. En canto que falaba vostede de que se esa asunta quen asuma a execución subsidiaria das tarefas de limpeza nos casos de incumprimento por parte dos titulares en as parcelas de propiedade descoñecida, xa estamos dicindo que o vai asumir no caso dos concellos menores de 10.000 habitantes, entre eles Vedra. Demandar revitalización socioeconómica do rural xa se está traballando desde a Xunta nese aspecto. Co cal, como lle digo, vostedes fan peticións na moción que obviamente non vamos a apoiar, como son esas responsabilidades políticas, pero indudablemente nas outras medidas, nas que moitas son coincidentes, xa anunciou o presidente que se están en marcha ou se van a poñer en marcha de forma inmediata, o cual non ten sentido e por iso nos vamos a votar en contra desta moción. Eu que primeiro quixera comenzar dicindo que realmente sí foi unha catástrofe,
Esta traxedia incluso podría ser moito maior se non houbera o apoio de veciñas, veciños, voluntarios, do GES, de brigadas municipais. Se moitos non prestaran a súa axuda sería algo innombrable. Estamos de acordo coa moción, pero non estamos ao 100%. Non porque non sexa verdade o que se conta aí, que sí que é verdade, pero incluso cando se fala de duplicar os fondos de prevención, consideramos que xa non é duplicar os fondos de prevención, senón que é executar os fondos que hai. O Pladiga 2025, que a lei obriga a presentalo no mes de outubro, publicouse en maio, cando xa a campaña de incendios estaba encima. Eso chegou tarde e baleiro. Quedaron un montón de cartos aí sin poder executar por facelo tarde. Algo que sería interesantísimo é ter en conta que a seguridade das persoas é o primeiro. Entón, desenvolver e implantar un plan de autoprotección e de evacuación para os núcleos de protección en zonas de alto risco, con participación da veciñanza e dos concellos, é imprescindible. E despois consideramos que se debería presentar no Parlamento un proxecto de medios de loite existentes na comunidade autónoma, dos reforzos que son necesarios, da distribución territorial, axustándose verdadeiramente á incidencia de lumes nas comarcas e distritos, tal e como recomendou un grupo de expertos e como consta no ditame que se aprobou no Parlamento de Galicia. Entón, sí que estamos de acordo con que é unha moción necesaria, pero con estes pequenos matices, simplemente. Bueno, eu vou por partes. Vostedes sempre empezan estas cousas falando de individualismo de cousas. Eu vin un tío con unha cabicha, pois sí que falando de 150.000 hectáreas queimadas é un argumento maravilloso. E si, efectivamente, en Vedra pasou o que pasou e había en 2007 aconteceu a que e non aconteceu nada porque o don fixo ben o seu traballo, cousa que vostedes pasaron por esta crise como se non foran con vostedes, literalmente, que eso é, estábamos todos temblando menos vostedes de camiño na Argentina. Sobre que, claro, que houve condiciones excepcionales, pero de verdade, é dicir, pero vostedes que pensan que é o cambio climático? Donde viven? Pero que pensan que é o cambio climático? Que se esperan que vai pasar o ano que ven, o seguinte e o seguinte? Teñen cada cosa que, de verdade, sobre o que falan os expertos, vostedes saben que a Facultade de Enxeñeros Forestales de Galicia leva 10 anos entregando un informe periódico dicindo o que iba a pasar e as medidas que hai que tomar, que non lle fixeron ni puñetero caso. Falando dos expertos máis expertos, non sei se hai algún máis experto que os enxeñeros de montes. E, efectivamente, claro que foi unha catástrofe, pero en Galicia solamente arderon pedras e matoceiras. O seu presidente o das birritas e o pulpo no patio. Maravilloso ese presidente. Sobre... E logo, vostede, es que, de verdade, vive no mundo de Yupi, é dicir, fixeron un montón de cousas, contaron, agora me acabo de contar, o argumentario que lle pasa ao PP leu no perfecto, fixeron de todo, pero como se ve, é unha porquería, porque arderon 150.000 hectáreas. Si todo o que fixeron maravillosamente non valeu para nada, será o momento de tirar con todo e empezar de cero. Sobre o rollo do eucalipto, pero de verdad, a moratoria de eucalipto en Galicia, de verdad pensa vostede que foi certa? Eso foi es un cachondeo que se tomaron vostedes, aprobaron unha moratoria de eucalipto. Mire o que é unha moratoria de eucalipto en outros países. Aquí se plantou, vostedes miraron a cantidad de eucaliptos que se plantaron dende que está a moratoria vixente. Con facela efectiva houbera chegado. Es que me está falando de ficción. Vostedes viven en un mundo de absoluta ficción. E todos estes rollos que propoñen é sempre a mesma porquería. Nunca chega nada. Sempre estamos igual. Sobre... bueno, levan 50 anos, repito, levan demasiado tempo gobernando. Sobre a obrigatoriedade de cortar as franxas de protección, eu, de verdade, dame a sensación que vostedes non se leron o seu propio convenio. Non tienen puñetera idea do que fala ese convenio. 2018. Solamente chego a esa conclusión. Non teñen nin idea do que falan. Quería matizar só unhas cousas. Do discurso que claramente ven da Xunta que lle pasaron os seus como nos pasaron a nosa moción.
cando empezou a decir que é individualismo tal, bueno, en todos estes puntos falta de prevención e limpeza do rural, pero absoluta. A falta de medios que os expertos, os propios brigadistas e todo o mundo deixou claro que faltaban moitos medios e que xa levábamos tempo solicitando. Vergonzoso foi non solicitar a axuda ao goberno porque quería sair o presidente da Xunta na fotito, non fora ser que lle sacaran o mérito. Fala vostede das casas de maiores, que sempre meten casas de maiores, casas dos nenos no rural. As casas de maiores, ao final, son casas creadas por persoas en formación que poñen as súas casas propias para cuidar de maiores e así aforrar de a Xunta a creación de centros de día. Non é nada máis que iso, que donde terían persoal especializado. Pero, bueno, eso xa é outro melón que podemos abrir aquí outro día. Despois fala moito do rural para traballar, sempre meten esa puntillita para falar de temas como Altri ou incluso aquí, bueno, a problemática que temos aquí cas macroindustrias vitivinícolas que ao principio tanto lles daba e agora xa, claro, cando os veciños se poñen en contra, logo aí recúan un pouquiño. Pero, bueno, ao final, o rural ten que ser para traballar e vivir e nin as grandes macrofábricas como Altri, nin as vitivinícolas, eso non vai ser o que amañe o noso rural. Entón, tampouco atraen poboación, e máis. Polo que podemos ver, espantan a poboación e espantan as industrias que sí que poden traer traballo. Entón, ao final, ese discurso tan bonito que lles quedou, queda vacío, porque a metade das cousas son mentira. Non vamos a prolongar moito isto, pero dame pé a dicir unha cousa. Nos, además non ten nada que ver unha cousa con outra. Todo o que dixen eu non vai en contra de que nós non negamos o cambio climático, nin que seguramente hai cousas a mellorar neste tema. De acordo? Todo o que fixemos non vai en contra de, como repito, nin negar o cambio climático, non somos os que queremos, é feito esta corporación, sabemos e actuamos en consecuencia de que existe un cambio climático, é que hai cousas que mellorar en todo o que se fai. E nesto, absolutamente tamén. Pero iso non vai en contra de todo o que eu dixen e do noso argumento para votar en contra a moción. Pero sí, e rematando xa que sacou Yolanda unha vis política importante, só un matiz, e con iso terminamos o debate. Collo a súa moción, Entonces, vostedes falan o uso partidista, non sei que, Galicia merece un modelo de monte e de rural diferente que xere riqueza, poña en valor a nosa contorno natural e que nos protexa de forma efectiva. Perfecto. Caralludo. E logo siguen. É por iso que Banega defende un cambio estructural e unha estrategia integral sobre o conxunto de territorio que teña como objetivo evitar que un desastre deste tipo se volva a repetir. Fronte ás políticas fracasadas do pasado, Galicia precisa unha alternativa de futuro para o noso medio rural, un plan que procura atención inmediata ás persoas afectadas a tal, un novo modelo multifuncional, unha prevención estructural eficaz e a rehabilitación socioeconómica rural. Pero alguén que escoite isto dirá, bueno, e isto que é? Isto exactamente que é? Porque eu digo, e non me tomen a mal, eu digo porque o Banega é moi dado a decir tamén palabras moi bonitas, argumentos moi bonitos e tal, e a máis dicir aos demais o que teñen que facer para que eles non o fan. No. Digo, no. Vasme entender. Espera, vasme entender cando... Porque as competencias son autonómicas. Non me entendes. Que o mellor estou perdendo algo. Bueno, pois, non te vas a perder, non. Mira, o que quero decir é que me atopo moitas veces con que, e o digo con máximo respeto, e encima con cariño, vale? Pero vostedes é dos que lle din ao veciño, vostede ten que plantar castaños ou vir dos castaños, pero ti non os plantas. Un mesmo nos planta. Dille ao de enfrente o que ten que facer, pero este non o planta. Entón, claro, de acordo, vale. Pero vostedes saben a nivel individual
individual de alguén que o fixera, tamén é o No, vostede no, cree que no, o no. Bloque como institución dixo os veciños que tiñan que vivir dos castaños. No, Porque gustaríame que me trouxera ese documento, Claro. estou interesado en lerlo. Bueno, xa nos entendemos, foi perfectamente ti eu, sí. Non entendí nada, Bueno, non sei. pois eu creo que a xente nos entende perfectamente. Pero bueno, deixemos o debate aí. Sí, no, tamén a extinción do galego culpa do Bloque, si. No. Somos casi culpables da peste equina e de moitas outras cosas. Eu non dixen eso. Vale. Bueno, pasamos a votar. Votos a favor da moción, votos en contra da moción, abstencións. Bueno, pois recházase a moción da BNG con 3 votos a favor do BNG, 8 votos en contra do PP e unha abstención do PSE. Bueno, antes de pasar ao sexto punto, temos que votar a ausencia de un novo punto. Vamos a ver que o BNG solicita o reconocimiento institucional de existencia dun xenocidio sobre Palestina planificado e executado polo Estado de Israel. Entón, votamos a ausencia do punto. Votos a favor? Vale. Ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 23 de setembro de 2025. Dase conta da solicitude presentada polo Grupo Municipal do BNG de Vedra, na que expoñen que dende outubro de 2023 a poboación civil de Gaza sofre unha ofensiva militar e un bloqueo que, segundo informes de organizacións internacionais e medios independentes, constitúe un xenocidio en curso conforme a Convención da ONU de 1948. Os datos son demoledores. Máis de 65.000 palestinos asasinados en Gaza, dos cales case un 70% son nenos e mulleres, e polo menos 210 xornalistas asasinados no exercicio da súa profesión. A poboación civil está sometida a unha fame deliberada, documentándose mortes por malnutrición severa, destrucción masiva de vivendas, 92%, o 94% dos hospitais de Gaza están destruídos ou inutilizados. Os ataques forman parte dun patrón sistemático que destrue vivendas, hospitais, escolas e infraestructuras vitais. Bloqueo total a retórica deshumanizadora mostran unha vontade política de destruir. A ONU recoñece oficialmente a existencia dun xenocidio o 16 de setembro de 2025. A Comisión Internacional Independente de Investigación sobre o Territorio Palestino Ocupado identificou 4 actos prohibidos pola Convención sobre o Xenocidio de 1948 que se estarían levando a cabo. Matanza de membros do grupo, pobo palestino, lesión grave a integridade física ou mental dos membros do grupo, sometemento intencional do grupo a condicións de existencia que conleva a súa destrucción física, total ou parcial, a imposición de medidas destinadas a impedir os nacementos dentro do grupo. Por todo iso, solicitan aprobar no Pleno a seguinte declaración. O Concello de Vedra recoñece oficialmente que en Gaza se está a cometer un xenocidio. Expresamos colectivamente a nosa solidariedade co pobo palestino. Solicítase tamén que se aproben as medidas complementarias para facer pública a declaración plenaria. Primeiro, instar a Xunta de Galicia, o Goberno de España e a Unión Europea a adoptar medidas urxentes para deter esta situación e garantir responsabilidades internacionais. Segundo, difundir este recoñecemento en todos os medios oficiais municipais. E terceiro, difundir este recoñecemento a través de nota de prensa comunicada aos principais xornais e radios do país, nomeadamente La Voz de Galicia, El Correo Gallego, Radio Galicia, Cadea Ser, Cope Galicia, TVG, etc. A Comisión de Asuntos Xerais informa favorablemente a citada solicitude por unanimidade. Bueno, vou facer unha defensa corta da moción porque creo que xa non necesita moito máis explicación. A moción levaba 2 anexos, uno é bibliografía e fontes utilizadas na construcción da comisión e logo declaraciones de ministros de goberno israelita e demais. E digo que apelo a, me imagino que, bueno, pretendo que se hai debate, que sea un debate inteligente e que non haya, que non empecemos con cousas como xustificaciones a barbaridade que cometeu Hamas ou tal, porque
O que estamos intentando é simplemente, en un momento no que hai partidos de extrema dereita, incluso o seu propio partido, que por momentos non sabe se estamos falando dun xenocidio ou non, simplemente que o Concello de Vedra dice que efectivamente é un xenocidio. E un xenocidio non ten xustificación. Se eu teño que xustificar o xenocidio israelita sobre Palestina polos 1000 e pico muertos de Hamas, alguén pode volver a xustificar o que fai Hamas polo apartheid ao que somete Israel a Palestina, e alguén pode despois decir que eso se debe a reacción frente a unha ocupación, e iso pode ser porque se independizou por justificación podemos tirar hacia atrás e chegar hasta a Primeira Guerra Mundial por unha injusticia que os alemanes entran en guerra, asciende el partido nazi e hai tropecientos. Dicir, non é necesario, o único importante é decir que ali se está cometendo un xenocidio. Cando alguén lea as actas, un historiador, como fixemos nos no 36, para volver a deixar constancia esa placa que está aí, quero que se lea que todos estábamos de acordo en que simplemente en Israel había un xenocidio. Podemos deixar na acta do pleno, efectivamente, que o que fixo Hamas é unha barbaridade, que haya 18.000 palestinos sin suizo nas cárceles incluídos menos é unha barbaridade, que se votara do seu territorio a 2 millóns de personas sin dereito a volver é unha barbaridade, que os 4 millóns de muertos na Segunda Guerra Mundial xudeos é unha barbaridade, que o holocausto é unha barbaridade. Podemos deixar constancia de todo eso e tamén de que hai un xenocidio. De acordo? Non pretendo nada máis. É moi fácil. Repito, que dentro de unos anos, cando alguén revise as actas do pleno, que acontecerá, que virá que estamos todos de acordo que non hai ningún problema. De acordo? Bueno, eu creo que de aí non vai haber ninguna dúda, porque, primeiro, creo que fai uns plenos fomos nos que trouxemos a petición de Amnistía Internacional, precisamente en relación a eso. Non sei se fomos dos pouquiños concellos de Galicia que o trouxo o de Amnistía aquí. Por nós do PP debemos ser o único. Co cal eu creo que aí non cabe ninguna dúda. E evidentemente, creo que todos nos coñecemos e temos esta unha auténtica barbaridade, unha situación sen sentido, un absurdo, un crime, un genocida, chamémoslle como sea, pero isto non ten sentido ningún e efectivamente non son comparables as cuestións que se falan que, bueno, ahora falarei do tema Hamas, porque non é comparable, que non ten nada que ver unha cousa con outra. Pero non é importante a escala, é importante o discurso. Non hai nada que justifique un xenocidio. Déxame terminar, que tampouco quero facer un debate iso, creo que estamos todos de acordo, e, por tanto, nós aquí, ao contrario, isto vamos a apoiar, supoño que é como unha declaración, a iniciativa, digamos, a declaración institucional, simplemente o Concello de Vedra reconoce oficialmente en Gaza está cometendo un xenocidio, expresamos colectivamente a nosa soledade co povo palestino, non hai absolutamente ningún problema, ou instar a Xunta de Galicia, por suposto, a Unión Europea e tal, e difundilo nos medios esta declaración, nos medios nosos, e mandalo á prensa, evidentemente, xa hai un, bueno, Silvia se encarga de distribuir a toda a prensa, logo, aí sí que xa habrá que nos saque e tal, pero nos distribuímos a todo o mundo, non? Pero aproveitando precisamente como queda, e isto quedará nas actas, e efectivamente con estes días tamén chegou e por iso non quero mezclar unha cosa con outra. O sea, isto, o noso apoio a isto, non? Sin un género de dudas. Pero sí me gustaría que entonces tamén puidéramos o que queda aquí nas actas e aprobar tamén o que mandou a FEGAN aprobar polos tres grupos políticos. Máis que nada porque aí sí que deixa tamén clara que, por un lado, que a organización Hamas ten que liberar os tal, máis os israelitas aos que teñen presos palestinos presos sin motivo ningún, máis se fala que algo que para mí me parece tamén unha conclusión de todo isto, non? Que por lo menos nas zonas que non estamos en guerra como aquí, que é importante que fala FEGAN ao final que os concellos e as diputacións provinciais galegas condenen enérxicamente toda forma de antisemitismo e islamofobia, reafirmando o compromiso con respecto a todas as comunidades, culturas e religións, expresando a súa solidaridade con todas as vítimas, especialmente coas persoas desplazadas, feridas ou que perderon os seus seres queridos, no sentido de que realmente o que temos é que ser exemplo de respeto e de convivencia todo o mundo, de acordo?
Entón, se vos parece, non sei se a tedes, mo la paso, son dos cousas diferentes. Aprobamos isto, pero a ver se os parece no mismo, aprobamos tamén, ratificamos o texto pasado por a Fran, se os parece ben. Vale, pues é o único que queríamos decir. Vale. Non sei. Bueno, pois entonces pasamos a votar de, bueno, estas dúas cousas. Votos a favor? Pois apróbanse por unanimidade. Sí, sí, sí. Bueno, pasamos entonces ahora ao sería o sétimo punto, que é contestación ás preguntas formuladas en plenos anteriores. Realmente hai poucas, porque, bueno, foi simplemente fixera unhas consideracións ou matizacións en canto a finca expropiada para o Parque Infantil de San Xulián e os vehículos municipales, nada. E máis xa contestar naquele momento. Entón, só había dos cuestións de Yolanda, que preguntabas se vai reclamar a empresa construtora do Parque de San Xanxi, vale? A resposta é sí. E respecto á actuación feita en Só Castro por Adif, di que agora dá bastante medo pasar por ali, pregunta se pode facer algo para organizar esa zona. Bueno, nós temos feito unha pregunta e unha solitude a Adif en relación a ese tema. Entón, estamos esperando, eu estou esperando, de feito, unha reunión co responsable na provincia da Coruña en relación a ese tema para que me diga se efectivamente eles teñen xa programado, porque hai unha parte que hai que actuar ali, pois está, sí, hai que vallar sí ou sí. Non, hai unha parte que non só vallarse, non pode quedar así como está, non? E non sei se o que teñen realmente planificado ou non, e se non teñen, pois ter a reunión para que, efectivamente, teñen que facer algo ali, porque non está ben. O sea, é unha zona que non quedou ben. Vai que, ahora, bueno, vou dicir como unha apreciación. Eu teño un sobrinho, ten actualmente 2 anos, outro día fomos pasear por ali, doume un medo terrible, que se me escapara un momento, porque cae calquer neno por ali en un segundo, Hai un tramo de 5 metros, sabe, que está moi peligroso, sí. Pero non só para un neno que tal, un coche. Non, sí, un coche. E sobre todo, eu cando pasei por ali pensei un coche de noite. Un coche de noite non me extrañaría que un día, pum, vai para baixo. Entonces, o pasa que, pero, bueno, un vai descubrindo, de todos modos, por exemplo, esa pista toda é de Adif, realmente é deles. Entonces, por eso, pedimos e solicitamos nos órganos que nos indicaran se iban a facer algo con eso. Estamos esperando bueno, nos chamen a unha reunión e falar con eles. Bueno, entón pasamos ao último punto, que é roubos e preguntas. Solicito revisar a planificación anual da xestión de biomasa e retirada de especies arbóreas realizado en 2018 de acordo co convenio de colaboración coa Xunta de Galicia en materia de prevención e defensa contra incendios forestais. É dicir, a planificación anual, pois os 6 anos de planificación que se fixeron de acordo con ese convenio. Queremos saber cal foi a chega financiera anual da Consellería de Medio Rural para garantir a correcta xestión da biomasa forestal, tal e como recolle o citado convenio. Queremos saber tamén se o Concello de Vedra fixo algún aporte económico á citada Consellería e cantos veciños e empresarios se adheriron a ese convenio. Queremos saber como é posible que, habéndose remitido a planificación de protección frente a incendios de Vedra propia a SEAGA para que incorpore na súa propia planificación, tal como se recolle no citado convenio, no ano 2019 fixose esa entrega, 6 anos despois ainda non estea integrado. É dicir, facemos a pregunta lóxica, se son conscientes da problemática que causaría este error, ou como lle queran chamar, a non incorporarlo en particular a deixación de funcións no caso dunha vaga de incendios. E se son conscientes de que no plan xenérico de SEAGA non aparecen as franxas de protección, solamente teñen que mirar en internet, hai un SIG no que se pode consultar as franxas de protección, e Vedra obviamente non ten as de viviendas selladas e de viais,
e, por suposto, tampouco ten as das pirotecnias. Son conscientes de que no plan municipal, e isto, o tempo que me dou revisado, que foi a primeira revisión que fixen, de acordo? O mellor estou equivocado, advirto. Pero danos a sensación que das 3 instalacións pirotécnicas que temos en Vedra, que xa vos dixen antes, o taller de PNID, o almacén de PNID e a pirotecnia Gaiteiro solamente está recollido dentro de franxa de protección o taller de PNID. Bueno, as consecuencias de que ardera calquera destas instalaciones serían demoledoras. Además, están todas integradas en núcleos, non vamos a decir urbanos, pero con poblaciones cercanas. Eso. Canto antes, primeiro, identifiquen o problema e, segundo, canto antes. Soliciten a Xega que de unha vez o incorpore. Nada, solicitamos que a próxima vez que se nos manden PDFs que sean editables para permitir unha búsqueda e poder traballar con esa documentación, senón se nos fai moi complicado. Solicitamos tamén que nas axudas, xa o falamos outro día na comisión, queremos que se incorporen eses 3.000 euros e que esas 13 familias que necesitan axuda e que teñen recoñecidos os dereitos para recibir esa axuda e que se quedaron fora porque simplemente non hai orzamento, que por favor que se cubran. Se está xa solucionado, pois perfecto, de acordo? Volvo a repetir o mismo que lles dixen outro día, un concello con 5 millóns de orzamentos anuales. Pois, máis que nada, xa chigo que estás en ese... Estamos aí, bueno, pues eso, solicito de forma para que queden actas. En principio, para vos conociendo que en principio estás traballando para que efectivamente puedan entrar esas... No seguinte pleno xa nos constatan que se fixo e perfecto. E logo solicitamos tamén que despois das festas, a ver, e isto as comisións nos pasan todas as parroquias, quer dizer que as comisións de festas contratan os seus servizos de limpeza para despois das festas, pero todo o perímetro das festas, as que non chegan as comisións de festas a limpar, quedan feitas un churro. Si, por favor, despois das festas, das 4 ou 5 festas potentes que temos, se poden revisar, mandar o servicio de limpeza municipal para limpear ese perímetro ao que non chegan as propias comisións e que sería inabarcable por eles, de acordo? E nada máis, creo que xa se falou de... Non, eso non é necesario. Vale. E logo creo que xa se falou do Deso Castro e dos balados e tal, nada máis. Bueno, pois nada, boas noites a todos e moitas gracias.